negros, pasei na casa. Mentre os demais truleaban, eu aturaba o cero. Vin a mascarada dende o tabuleiro. E antes chegaron os correos, eran 4, todos co seu par de luvas, pantalón branco e chaqueta relucindo. Viñan en facos peleses, garnidos con fitas e arreos de trin, e cubertos das óuseres dende a testa ao rabo. Petaron a porta. Meu pai abreu e díxolles: non hai entrada. Significaba que, como estábamos de loito, as máscaras non daríamos vivas, nin cantarían, nin nada diante da nosa casa. Os correos deron a volta. Pero eu vin dende o tabuleiro, porque na outra banda do camiño estaban os de Cordal, que como non gardan noito por ninguén, e a máis deso gústalles a troula, deron entrada. Non tardaron a aparecer os generais, montando cabalos ou triunfeiros, dis que lles dan viño para que anden máis rufos, e lucindo traxes ruchamates, tricornios, botas e esporas. Sobor do peito levaban cruces e outras barrufalladas de follalata e aluminio. Que envía Tomás da Ixola? Semellaba un espeto. Nunca tivera un cabalo do Aixo de Xic, o outro ano fixera de Franco. Detrás dos xerais viñan 8 ou 10 músicos da banda Dorazo, tocando marchas. Tamén apareceu un coro cantando a rianxeira. Un mozo levaba unha manda de foguetes e de cando en cando facía estalar algún. Os rapaces ían a pillota tripando sucos de centeo para dar coa canabela. E eu encerrado. Un eito de xente viña detrás, ríndose cos vellos. Tamén eu rín, aínda que máis ben tiña ganas de chorar, por non poder ir ao camiño. Rime cunha banda de música, que non era música nin farrapo de gaita. Armaban un estroncio como para escarrentar o lobo. Cada cal brumaba a súa maneira. Os instrumentos eran de moito barullo, bombos, tamboriles, trompetas, fiscornios e outros. Vestían roupa bella, chea de remendos. Tiñan a cara farruscada de negro. Levaban tallos atados a cueira, con bimbios e cores de codeso.